Eso le sale moito? É certo que, a ver, estando solteiro sempre sales máis, pero son máis de casa, estou nesa época que xa busco un pouco de tranquilidade, xa busco un pouco máis de casa. Bueno, eu a traballar de noite, pois sempre... Obviamente, a ver, sí, a ver. Tamén porque traballo, vaya, non porque... Sí, pero se traballar de noite ao fin e ao cabo, pois ao final estás facendo dúas cousas, estás salindo e traballando. Bueno, tampouco, Bueno. Moléstame bastante que a xente teña unha opinión da noite bastante distorsionada. Eu, personalmente, vou a traballar de noite por cartos, non vou por outra cousa. Hai moita xente que pensa que traballar na noite é unha bacanal, tampouco é así, porque hai bacanales nas oficinas de mañán. Supoño que ligarás de noite, claro. Ligar, claro que ligas, pero sí que é certo que pouco aproveitas. Eu, sendo home, liguei de noite. Ti estás aí nunha barra e tal, e chamas a atención e ligar é bastante fácil. É un mundo, eu creo que é un pouco liberal. Quizá hai máis escarceos no hospital coñecidos que na discoteca, neste caso. Ti como soles ligar? Eres de aplicacións, eres da barra do bar, eres de... No, cando sales por aí a tomar unha copa, miras ben o que hai. Aplicacións, é certo que sempre andas un pouco en Tinder, non é unha cousa que me chame moita atención. Eu son máis estilo old school. En estes 4 anos non tiveches nada, nin rollos, nin nada? Sí, obviamente hai rollos. E non cuaja? Non é que non cuaje, a ver, eu son unha persona que se queda solo para iso, queda solo para iso, non hai sentimientos de por medio. E xa está. O tema das aplicacións máis de folleteo, como digo. Veño, fajo, chollo e marcho. Algo así. A min eso, certamente, non me gusta moito, verdad? Como mínimo quedar pasear ou tal, falar ca persoa, non sei, ao final a todos nos gusta o que nos gusta, pero, non sei, unha previa, un cortejo, un algo. Eres celoso? Eu non me considero celoso, é certo que un pouco de celos sempre ten que haber. Eu penso que se ti non sintes celos en un aspecto que eu miro que non queres a outra persona. Non hai sen... Yo no. Iso quere decir que sí. Soy celosa. Son celosa porque a vida fixo así, eu que sei, son celosa. Son celosa tamén porque no seu momento eran motivos, pero tamén son da opinión de que creo que ti, se queres algo, tens que ter un pouco de recelo. Iba a casarme, tiña todo preparado, e a un mes da boda pilleino con outra, e levaba unha doble vida de ano e medio. Desa noticia entérome porque sincroniza o móvil coa tablet na casa, descubro unha conversación de ano e medio cunha rapaza, con fotos e demais, pois entereime así. Tiñan hasta un can en común e todo. El primeiro negoumo, claro, evidentemente. Pero dixenlle que tiña todo, e cando lle dixen que tiña todo, a maior explicación que me deu é que non sabía por que o fixo. Un calentón nunha noite podo entendelo, é un calentón, meteche la pata, pero ano e medio non é un calentón. Ela casarase tamén facía 8 meses, o sea, estaban os dous igual, eran así, un pouco telenovela todo. Pois pode que sexa máis celosa despois diso, e que non me queda, o sea, non vou confiar nade en ninguén que me pida matrimonio. Pareceme normal, a ver, se levas un fracaso como ese, pois a experiencia va logrado.